delgadiña, da talla 34, porque ti chegas a facer os casting e antes de probarte o personaxe, ti chegas ali co todo o libreto memorizado que aprendiches de memoria rapidamente, en 24 horas, a veces 30, 50 páxinas, e chegas ali nerviosa porque sabes que se aprobas o casting vas a ter traballo durante meses, e o primeiro que fan non é probarte o personaxe, sino tens que pasar por vestuario, e se entras na roupa que é unha talla 34, vas a facer a personaxe, senón non. Parece vos xusto? Non. E se o director soñaba que esa personaxe só podería ser unha rapariga loira, delgadiña, e con ollos azuis, e chegas ti, que sabes ver o papel, pero como eres mulata, e usas a talla 40, pois xa non vales. Como pode ser que por riba do traballo, dos estudios, das cousas que tes ti na tua vida, vaya por diante o prexuicio, a pechadura de ideas, de cabeza? Non é moi certo, non? Entón, eu tiña dúas actitudes. O cabreábame, que non está moi ben, porque non fai ben para o corazón, porque é algo que estresa moito, ou traballaba para tratar de que eso mude. E en eso estou. En eso estou. A traballar para que eso mude, para que a xente pense que hai outras historias para contar. Porque hai moitísimas historias polo mundo diante que foron vividas, que son protagonizadas por mulleres que non son ni loiras, ni de ollos azuis, ni levan. Historias donde, por exemplo, había unha cenicienta, que só pode sair de pobre o día que casa cun príncipe. E nin ese conto revientan. Primeira cousa, porque a mí encanta me bailar. Entón, eu imagino un momento en que me invitan, bueno, que non me invitan un baile, que vou me acolar, porque invitaron as outras, a mí non, pero eu vou. E chega unha fada. O traballo que dá que parezca unha fada no mundo. Pero vamos a supoñer que aparece. Porque a veces tamén hai persoas que fan por ti cousas que son como fadas. E o que te di é, te poñeron os zapatiños de cristal. Eres parva. Como vas ir a bailar con zapatos de cristal? Que rompes eso e te metes os vidrios nos pés. O sea, eso non é de inteligencia, hai que va a pensar, sabes? Ir a bailar cun corsé, que con corsé. Anda, empezas ali a bailar, a revolear o mondongo, ala, o corsé ponte vayas. Chica, onde este un vaquero destes que te deixan mover a gusto, por Dios. Pero dende nena, eu miraba ese conto, e dicía, esta é boba.